Bos días, rapaces. Ola, como é que non pos flores nese vaso? Puxeras. Pero xa mucharon. Que pena. Pero agora poderíamos aproveitalo para facer un niño de vagalumes, así sempre veríamos de noite. Non é mala idea, Rafa. Pero teño unha idea mellor. Por que non me traedes uns ramos de rosas e margaridas para poñer no vaso? Paréceme unha boa misión, iso está feito. Non intrestamos de volta cos ramos. Vamos, Rafa. Por certo, Rafa, tes idea de como son as rosas e as margaridas? Pois non estou moi seguro. É que hai tantas flores e de tantas cores que non sei como as imos recoñecer. Se o soubésemos, podería inventar un detector de flores que ademais as recolla. Sería un detector aspirador de flores. Paréceme que será mellor que as busquemos nós mesmos. Es un tradicional, Tutu, pero está ben, fagámolo á man. Tutu, xa atopei as rosas, son de cor vermella, grandes e moi bonitas. Xenial, porque eu atopei as margaridas, brancas e fermosas. Xa podemos volver á casa de Tupa. A verdade é que foi bastante fácil. Que bonitos ramos de flores. Son para Tupa. Imos facer un ramo de rosas e margaridas para meter nun dos seus vasos. Pero iso non son rosas nin margaridas. Son papoulas e tulipáns. Pero que saberás ti de flores? Se a ti o que che gusta é a erva. Río porque é verdade. Sempre está sentada na erva. Pois é evidente que sei máis de flores ca vos. A ver, mirade. As margaridas son así. E estas son as rosas. Caramba, pois sí que sabes de flores. Axudarásnos a buscalas. Veña, linda, axúdanos. Ben, vale, axudareivos. Ben! Hã? Ah. Ali hai rosas, rápido. Vou! Que pena que haxa tan poucas. Podería levar un ramo moito máis grande. Pois tivemos moita sorte. Porque non detectei rosas en ningunha outra parte da pradería. Linda! Necesito confirmación. Creo que atopei margaridas. Sí, confirmado, son margaridas. Xenial! Vou facer o ramo. Agora xa temos as flores que nos pedira Tupa. Sí! Tupa vai levar unha alegría. Rafa, onde está o teu ramo? Deixeino no chan para poder facer o baile da misión cumprida. Rapaces, creo que temos un problema. Vaya, xa quedamos sen rosas. Sinto moito. Coa emoción non me fixei onde estaba bailando. O problema é que estas eran as únicas que había na pradería. Vaites, e que podemos facer agora? Oe, é porque non nas facemos de papel. De papel? Un día que estiven enfermo hai algún tempo, Fante ensinoume a facer flores de papel. Creo que podería facer rosas agora que sei como son. Só necesitamos papel e pintura. Pero iso era fantástico. Eu teño papel e pintura vermella no curraliño. Vamos, veña. Creo que con estas temos suficientes. Agora que sei como facelas, vou decorar todo o meu curraliño. Parecen de verdade, quedaron xenial. Danme ganas de bailar. Mellor non bailes. Primeiro imos levarlle as flores a Tupa. Linda, cóllete as rosas. Eu levo as margaridas. Tupa, aquí están os ramos de rosas e margaridas que nos pediras. Ai, que maravilla! Hoxe todo o mundo me trae flores. Primeiro Fante cun ramo de papoulas e tulipáns. E agora vos. Esperad un momento que traio o vaso.
Tupa. Pero non credes que se dará conta de que as rosas son de papel? Non sei, non creo. Tupa non ve moi ben. Tupa. Son unhas margaridas brancas moi bonitas. Unhas rosas preciosas. Grazas, rapaces. Agora vou por unha pouca auga para o vaso. Auga non, Tupa, porque se estragarán, son rosas de papel. Colleramos rosas de verdade, pero puxeme a bailar e ben, que as fixemos de papel. É certo. Sentímolo. Pero, sentilo, por que? É unha idea moi enxeñosa e son tan bonitas como as de verdade. Grazas, rapaces. Por certo, que está facendo Rafa? É o seu baile da misión cumprida. Pois veña, a que esperades? E de bailar con el. Ai, estes nenos. Contigo